En menos de 30 días, contabilicei os asubíos indiscretos e chegaron a 15. En menos de 30 días, contabilicei os piropos lonxanos e foron 7. En menos de 30 días, cheirei tantas miradas obscenas que xeraron costume na miña mirada. En menos de 30 días, contabilicei os beixos ao aire de descoñecidos e chegaron a 5. En menos de 24 horas, fiquei presa da impotencia cos malditos, que exercían a mala educación en días. En menos de 2 horas, fun víctima deste pouco actual e noxento círculo machista moderno. En menos de 10 segundos, tiven a coraxe para contarvos isto, mentres escoitaba o último asubío dunha moto presa do protagonista piloto. Desta non quitei o móvil por vergoña. Desta non suspirei mirando a parede. Desta non mirei para o chan chorando a raiva en suspiros. Non escapei. Desta, simplemente, fartei. Gracias.